Aquí. Ahí. Estamos no centro de Europa. Estamos cos dous diputados máis importantes que neste momento están a traballar en Europa por Galicia. Estamos nunha das grandes capitais europeas. Estamos comenzando o camiño dende Compostela a Bruselas e dende Compostela a Estrasburgo. E estamos, como sempre, unidos. Unidos porque temos moito traballo por facer. Unidos porque non acadamos nada. Solamente conseguimos chegar a unha meta. Chegar á Xunta de Galicia, pero eso non é a meta definitiva. Eso é un paso para chegar e proseguir no camiño de Santiago, para levar a Galicia a Bruselas e a Europa, a Bruselas e a Estrasburgo. Amigos, vamos a falar da pesca, vamos a falar da cuota láctea, vamos a falar do sector da automoción, vamos a falar dos asteleiros galegos, e para iso é necesario falar en Europa, e para iso é necesario gañar en Europa, gañar limpiamente en Europa, como fixemos en Galicia e como vamos a seguir facendo nos últimos días. Sabemos que a Xunta fai os seus deberes co sector lácteo, pero non é suficiente. Necesitamos europarlamentarios que falen do sector lácteo. E sabemos que o programa do Partido Socialista Obreiro Español non lle adica unha soña liña ao sector lácteo. E sabemos que o programa do Partido Socialista Obreiro Español non lle adica unha sola liña ao sector pesqueiro. Pero entonces de que falan en Europa? De que falan en Europa se non falan dos nosos problemas e dos nosos plantexamentos? Si gaña o PP as eleccións europeas, teremos 2 europarlamentarios galegos en Europa. Si gana o Partido Socialista as eleccións europeas, solo teremos a un europarlamentario en Europa. Merece a pena ter 2 antes de un. Eso o entende todo o mundo. Eso o comprende todo o mundo.